Baixo o lema Boiro o corazón do Nadal, a Asociación Boirense de Empresas porá en marcha unha das campañas máis ambiciosas da súa historia. Seguirá a mesma dinámica que en anteriores edicións. Os clientes poderán trocar os seus tickets de compra por rifas coas que entrarán no sorteo de 3.000 euros en vales de compra. Vamos a sortear 3.000 euros, vale, en vales de compra, todas as compras que se realicen nesas datas, do 10 de decembro ao 3 de xaneiro, canjearíamoslas por rifas e o 3 de xaneiro no Polideportivo da Cachada vai haber o sorteo de 3.000 euros presenciales, con música e moitísimas actividades. Ademais, vamos a poñer varios días un puesto onde a xente pode canxear os tickets, as facturas e os tickets de compra polas rifas para que podan asistir ese día e lles poda tocar. O sea que cantas máis compras faga a xente, máis posibilidades ten de que lle toquen os 3.000 euros. Un ano máis, a campaña será de balde para os establecementos asociados, que recibirán tamén como agasallo unha axenda e un calendario coa ilustración do artista boirense Andrés Camilo Noal. A verdade é que Andrés pois o fixo estupendamente e dentro desa liberdade pois escolleu un pulpo así un pouco sinistro, un pouco quizáis de tipo tatuaxe, que está moi de moda e a el gustoulle, me encantoume e penso que é unha imaxe para todo o ano, non só de Nadal. Como complemento á campaña comercial, a AVE promoverá diversas actividades culturais, lúdicas e familiares, como o Parque de Nadal que se instalará no Pabillón da Cachada o 22 e 23 de decembro e o 2 e 3 de xaneiro. As actividades desenvolvidas pola AVE complementaránse coa extensa programación cultural do Concello en colaboración co tecido asociativo da vila. Obras de teatro para neno ou temos maxia, temos un concerto especial o día 30 antes de fin de ano para o público máis adulto. O que intentamos é que haxa un poquinho de todo. Nós intentaremos que a actividade que programamos sea na rúa, porque nos gusta que a actividade estea accesible para todo o mundo, pero se o tempo non nos permitira ter esa actividade de maxia ou de teatro na rúa, cambiarase para o local multiusos da Plaza do Concello, vale?